Esta mañá presentábase en Ribeira unha nova edición do proxecto Camiños de Coñecemento e Experiencia, un programa de formación universitaria totalmente de balde para maiores de 50 anos, o denominado Cuarto Ciclo, promovido pola USC, que chega xa á súa cuarta edición, en o que están implicados un total de 17 concellos coruñeses, entre os que se atopan a totalidade dos municipios da zona. En Ribeira este ano a oferta basearase en 4 eidos: educación en familia, patrimonio, teatro e envellecemento saudable. A oferta que terá o Concello de Ribeira vai a ser un tema de educación de familias, tipoloxías de familias e modelos educativos parentais, un tema máis vinculado ao mundo histórico, artístico, que ten que ver con patrimonio, que vai a ser todo o que teña que ver o seminario de Pazos e Linaxes, un terceiro bloque propiamente artístico, que terá que ver co ámbito do teatro, e por último un tema que está, non sei se da actualidade, pero a saúde evidentemente estes días sona moito no noso entorno por outros temas, esperemos que non teña que ver nada co programa de Camiños de Coñecemento, que ten que ver co tema do envellecemento, pero dende unha perspectiva saudable, non? As persoas interesadas poden anotarse a partir de mañá no Centro Cultural Lustre Rivas. Dende o Concello animan a veciñanza a participar nesta actividade, que busca achegar a universidade a aqueles entornos máis rurais, favorecendo a formación entre a poboación máis maior.